A primeiras horas desta mañá, representantes de Ecoloxistas en Acción presentaban nos xulgados de Noia unha querela contra a naviera Bedeco Europe, propietaria do mercante Toconao, de bandeira de conveniencia, causante do vertido dos peles que están a chegar ás nosas costas. Dende a entidade ecoloxista consideran que a empresa armadora de nacionalidade holandesa podería ser responsable dun delito contra o medio ambiente e os recursos naturais, asegurando así que se cumpra a máxima de quen contamina paga. Entendemos que hai unha responsabilidade penal, digamos, para facer efectiva esa máxima de que quen contamina paga. Neste caso é evidente a todas luces que hai unha contaminación ampla, grave e que implica tamén unha responsabilidade penal, un delito contra o medio ambiente e os recursos naturais, e por eso ante o xulgado de Noia, que é unha das zonas que ten sido especialmente afectadas, pretendemos que se inicien unhas dilixencias unhas dilixencias penais e que se poida facer xustiza máis cedo que tarde. A organización ecoloxista pide tamén a imposición dunha caución á empresa demandada de non menos de 10 millóns de euros, que permita acometer tamén os custes derivados dos labores de limpeza e restauración do medio. Tamén pedimos na demanda que se impoña unha caución de 10 millóns de euros precisamente para facer frente a esa responsabilidade. Eso non quita que individualmente as administracións que están incurrindo en gastos xa deberían estar tomando as accións necesarias no ámbito da responsabilidade civil. Nos creemos que isto tamén é a maneira de adiantar, digamos, aprendendo tráxicamente de outros casos que xa houbo, que esas responsabilidades económicas polos danos causados pois non acaben demorando ás veces décadas, non? Dende o sector ven con preocupación toda esta catástrofe, pois entenden dos danos que estes microplásticos poden producir no medio. Sí, estamos preocupados, moi preocupados, y de hecho porque creemos que esto es algo que no solo afecta a los mariscadores o a los pescadores, es algo que afecta a toda la población. El mar y las playas son de todos, los productos pesqueros los consumimos todos, y si realmente nos preocupa la seguridad de los productos pesqueros, lo que hay es que eliminar esos pellets e activar ese estado de emergencia para que se actúe ya. Se fala de que hai dous tipos de pellets tamén, o sea, quere decir, dende a Xunta se di que son totalmente inocuos porque son PET, e, sin embargo, hai outras informacións, hai algúns sacos incluso que teñen unha información que son pellets con resistentes aos rayos ultravioletas. Eso, polo tanto, serían moito máis tóxicos e incluso poderían afectar directamente a saúde humana. Por iso recomendamos no momento tamén de que se alguén vai libremente ás praias, que polo menos tome a precaución de usar luvas de plástico, vale? Porque pode ser realmente tóxico, ter cuidado de non tocar as mucosas, nin nada polo estilo, por precaución, basicamente. Pode que haya, seguramente, o máis seguro, é que haya dos dous tipos. Dende Ecoloxistas en Acción enxalzaron tamén a sociedade civil, que de xeito voluntario está a participar nas numerosas accións de limpeza que se veñen realizando nas últimas semanas por todo o litoral, evitando coa súa acción que a desfeita vai a máis.